Despois da presentación de Gonzalo do título 1 e título 2 do anteproxecto de lei, pois resta por explicar o título 3 de Sistema de Financiamento da Xestión do Ciclo Integral da Auga e finalmente pois as disposicións do anteproxecto de lei, as disposicións adicionais, transitorias e finais do anteproxecto de lei, vale? Dado que estas disposicións na súa meirande parte son disposicións en materia tributaria, pois vou a explicalas a eu nesta presentación xunto co título 3. En primeiro lugar, imos analizar por que esta sustitución do coeficiente de vertedura por unha nova tasa de depuración. Isto obedece a unha recuperación incompleta dos custes de depuración, o cal motiva que en certa medida pois, por parte de Augas de Galicia se teñan incumplindo varios principios, non? O principio de recuperación dos custos dos servicios que propune a Directiva Marco da Auga, o principio de equivalencia, que é un principio que informa en materia de tasas, non? Que na lei de tasas do Estado está definido en termos tales como que a recadación das tasas debe tender a cubrir o coste do servicio. Por outro lado, se collemos a lei de tasas galegas, ven a definirlo de outra maneira, o sea, como se fora un límite superior, dicindo que a recadación das tasas non pode ser en ningún caso superior ao custo do servicio. Se esa dunha maneira ou de outra, o principio de equivalencia o que busca é iso, unha equivalencia entre o custo do servicio e o que se recauda polas tasas. Por outro lado, está o principios tributarios ou de equitativa distribución da carga tributaria. Se nós temos un servicio que é deficitario, que vale, por exemplo, 10 millóns e nós só recaudamos 5 millóns, pois hai 5 millóns de euros que hai que pagar de todos modos, que non o van a pagar entonces os beneficiarios do servicio, sino que é Augas de Galicia, a través dos seus orzamentos, a que ten que pagar esos importes de uns servicios concretos para unhas persoas concretas. Por lo tanto, están utilizándose uns orzamentos que están destinados a uns fins comuns de todos os galegos para pagar só uns servicios dunha poboación concreta. Bueno, entón estamos nunha situación de que non hai equilibrio económico e financeiro. Os custos son maiores que os ingresos. Como se solventa isto? Pois aumentando os ingresos ou reducindo os custos, non? Non dice nada novo. Entonces, como se aumentan os ingresos? Pois calquer sistema tarifario, pois a maneira de aumentar os ingresos é pois aumentar a tarifa, por exemplo. Se nós duplicamos a tarifa, pois recaudamos o doble, non? Isto non necesariamente é así. Pensemos, por exemplo, ahora no tema da luz, non? Ahora, este incremento que houve da luz nestes últimos tempos, pois vai implicar, imaginemos que se triplicou a luz. Eso vai implicar que se triplica a recaudación por parte das compañías eléctricas? Pois non necesariamente. Por que? Porque tamén é certo que ese incremento motivou un cambio de comportamento na cidadanía, motivou que agora este todo o mundo pendente de apagar a luz, que intente optimizar o lavado para cando lava a roupa, pois en lugar de lavar a media carga, pois lava a carga completa, o sea, isto vemos que un incremento de tarifas a veces tamén motiva un cambio de comportamento. En certa medida é o que se busca sempre nos tributos ambientais. Os tributos ambientais teñen esa componente extrafiscal. Buscan recaudar, pero tamén buscan modificar comportamentos. Por exemplo, no canon da auga, se a unha empresa lle cobro porque contamina moito, pois ela mesma se depura, é consciente de que se depura e contamina menos, vai pagar menos. Entonces, en certa medida, esa disminución de recaudación pois é tamén o fin buscado moitas veces. Por outro lado, outra maneira de aumentar os ingresos pois é aumentar as bases imponibles suxeitas, non? Veremos, por exemplo, nos usos urbanos que se crean aquí, que os concellos van ter que pagar polo volumen que chega á depuradora por riba do volumen que está conveniado. Entón, en certa medida, estamos creando unhas bases imponibles, cobrando unhas bases imponibles que antes non se cobraban. Vale. Entón, desta maneira, pois, tanto por incremento de tarifas como por incremento de bases imponibles, estamos aumentando a recaudación. E veremos que, en parte, eso está incluído nas modificacións que estamos facendo. Por outro lado, reducción de custos, non? Pois o que víamos antes un pouco, incrementando a tarifa, pois tamén conseguimos modificar conductas, non? Pois nos usos urbanos, por exemplo, se nós lle cobramos a un concello porque está conveniado 100.000 e chegan 120.000, pois ele vai ter que pagar por esos 20.000. Que pasa? Si el ten dúas opcións, ou seguir pagando por esos 20.000 en exceso ou tomar unha decisión para intentar averiguar por que chegan esos 20.000 en exceso, pois analizando a súa rede, vendo se hai conexións ilegales, se hai filtracións, ou que sexa, non? Entonces, en certa medida, pois podemos conseguir mediante a imposición desto que el reduza ese volumen que chega a depuradora e, polo tanto, non reduzamos os nosos custes de xestión. Vale. Entonces, a combinación do incremento de tarifas máis a reducción de custos que pode dar lugar a menor chegada de auga a depuradora, pois
vemos que igualamos os custos os ingresos que é o que buscamos no equilibrio económico financeiro. Entón vou a pasar un pouco a comentar as modificacións que se fixeron, no? Pero bueno, antes hai que pararse no que é común, no que se mantén, que realmente aquí non me vou parar moitísimo porque realmente isto é o que é coincidente co que había no canon co coeficiente de vertedura. Entonces, como é o feito impoñible que a prestación do servicio de depuración, os tipos de usos tamén máis ou menos se manteñen, aínda que se crea especificamente as fosas éticas e da naturaleza de uso cando antes estaban, pero non tiñan esa personalidade propia, digamos. Se crean os usos urbanos, que analizaremos máis adiante. Despois os suxeitos pasivos, os sustitutos siguen sendo os mesmos. O suposto de non sucesión e exención, as bonificacións tamén máis ou menos se manteñen. E despois os sistemas de bases impoñible, pois tamén sigue sendo o volumen consumido utilizado en determinados, bueno, nos usos non domésticos, en validado de fosas, e nos usos urbanos pois pode ser o que ven a ser o volume vertido, non? Entonces, imos centrarnos máis ben nas diferencias que nesto que é común xa o coeficiente que é por todos coñecido. Entonces, que é o que cambia, non? O que cambia neste caso no sistema de depuradoras principalmente é o relativo á cota tributaria. Vale, entonces se toman medidas concretas para cada un dos tipos de usos, non? Nos domésticos, por exemplo, atado agora, bueno, sabemos que había, pois estaba exento os 2 primeiros metros cúbicos por persoa e mes, non tiña que pagar, non? Que isto para unha vivenda tipo de 3 persoas, pois eran 6 metros cúbicos ao mes que non había que pagar. Cota variable. Isto no canon de agua ten a súa razón de ser, pero nunha tasa na que se está vertendo un metro cúbico, pois o lógico cobrar por ese metro cúbico, e se se verten 5, pois cobrar por esos 5, non? Entonces realmente non ten sentido manter ese tramo gratuito cando estamos falando dun servicio directo. Por outro lado, tamén se suprime a cota fixa reducida, que digamos era un doble premio que tiñan aqueles usuarios que conseguían situar o seu consumo no primeiro tramo de consumo, o sea, aparte de non pagar a cota variable, pois tampouco tiñan a cota fixa non tiñan cota fixa normal, sino que tiñan unha cota fixa reducida. Pois isto tamén se suprime. Por outro lado, nos usos asimilados a domésticos, pois tamén se suprime a cota fixa reducida e aumentase, pasa de ser de 1,5 € casi a 3 euros, vale? Nos usos non domésticos, pois aquí tamén se aumenta a cota fixa a 3 euros e no que ven a ser a cota variable, pois aquí se modifican os tipos de gravame. Os que tributen na modalidade de volume, pois van pasar de pagar a 0,433 a pasar a pagar a 0,5, e os que tributen carga contaminante, actualmente esa carga contaminante son dúas componentes, unha tipo seral e unha tipo específico, non? A seral ven a ser un precio mínimo por metro cúbico vertido que hai que pagar, e a específica é a que depende da concentración contaminante, vale? Esta última non se toca, pero si se modifica a que é a seral, que pasa de 0,087 a 0,1 € metro cúbico. Os validados de fosas éticas, pois aquí, bueno, unha modificación porque antes, actualmente, o validado de fosas éticas viña a ser os que solicitaban validar nunha depuradora xestionada por Augas de Galicia, pois, digamos, se autorizaba ese validado e pagaba unha cantidad fixa que viña a ser sobre 50 € ao ano, eso habilitáballes para facer os validados que quixera durante o ano, non? Viña a ser como unha disponibilidade do servicio. Actualmente isto modifícase de maneira que se pague por cada vez que se vacía e en función tamén do volumen vertido na depuradora, vale? Que creemos que é máis xusto porque realmente se cobra polo servicio realmente prestado. Aparte aquí se establece que se son os xestores das depuradoras os que teñen que ocuparse de cobrar ese importe e logo trasladalo mediante modelos de autoliquidación a Augas de Galicia. Finalmente, os usos específicos pues desaparecen, non? Non tiña ningún razón de ser manter estos usos nunha tasa de depuración porque son usos como son hidroeléctricos, son usos de pues, acuicultura que normalmente bueno, non deberían ter vertidos a rede de alcantarillado, por lo tanto non deben dispoñer do servicio de depuración. Entonces, pues elimínanse. Eso non quere decir que si algún de estos sectores acaba vertendo, que bueno, non creo, pero si alguno vertera a rede de sumidoiros, bueno, a unha depuradora de Augas de Galicia, pois terían que pagar, pero non pagarían a unha tarifa específica, sino que pagarían como un uso non doméstico normal. E por último, dentro dos tipos de usos, pois nos quedan os usos urbanos, non? Que estos como son máis novedosos, pois merecen unha
diapositiva específica para eles, non? Os usos urbanos, bueno, pois aquí o suxeito pasivo serían as entidades locales, as que se presta o servizo de depuración, e realmente os concellos nestes casos terían que pagar en dous supostos, non? Cando chegue un volumen a depuradora por riba do volumen conveniado, que nese caso pagarían a 0,29 euros por metro cúbico que chega en exceso, e tamén deberían pagar cando a carga contaminante, bueno, cando a concentración contaminante que chega a depuradora é superior tamén a uns límites, que neste caso son uns límites establecidos na propia lei, vale? Entón, nese caso, pues pagarían a 0,053 por todo o volumen que chega, non só polo exceso, multiplicado por un coeficiente de contaminación, que neste caso, ese coeficiente de contaminación é moi sinxelo de calcular, pois se sobrepasas en dous parámetros, pois toma valor 2, se sobrepasas en 3 toma valor 3, e se non sobrepasas en ningún toma valor 0. Entón, imos ver un exemplo para que se entenda mellor isto, por lo novedoso que é, así o vemos mellor. Entonces, supoñamos que temos un volumen, un concello co que hai conveniado que lle imos tratar 100.000 metros cúbicos e chegan 120.000 da depuradora. Entón, hai un incremento, un exceso de 20.000 metros cúbicos, non? E por outro lado, nos controles que se fagan na entrada, pois se ve que a concentración que chega é esta que se amosa na táboa, non? Entón, imos empezar a calcular o que ven a ser a cota asociada ao volume. Neste caso, como dixéramos, é únicamente polo incremento que chega. Este incremento multiplícase polo tipo de 0,29 e dai pois, se calcularía canto é o que ten que pagar. Por outro lado, na cota asociada á carga contaminante, aquí o volumen que hai que ter en conta é o volumen total que entra na depuradora, non só o exceso. Eso multiplícase polos 0,053 e polo coeficiente de contaminación. Ese coeficiente de contaminación, bueno, se nos fixamos, vemos na táboa esta que hai dous parámetros que superan o valor de referencia. Entón, o coeficiente de contaminación toma valor de 2. Entón, ese 2 multiplicado polo importe que vimos antes, pois dá o importe que teria que pagar ese concello. O importante que temos que ver aquí é que realmente, se nos fixamos, pois a cota asociada ao volumen, se non hai volumen en exceso, xa non teria que pagar cota asociada ao volumen. Por outro lado, se os parámetros ningún deles supera o límite establecido este, pois tamén o coeficiente de contaminación toma valor 0 e tampouco teria que pagar, vale? Entón, isto nace un pouco con vocación de non ter que cobralo, vale? Que inicialmente, pois, algún concello incumpra porque teña este volumen que entra superior ou as concentracións sexan superiores, pois o objetivo de cobrar isto, que é o que mencionábamos antes no exemplo de reducción de custos, pois o objetivo é que non chegue ese incremento nin cuantitativamente nin cualitativamente. Entonces, se o concello consigue averiguar por que ten ese exceso, pois conseguirá poñer o seu volume por debaixo do volumen conveniado e, polo tanto, non tería que pagar. Entonces, xa digo, isto nace con unha vocación de que non se teña que cobrar, que sempre chega a depuradora menos do volumen conveniado e a concentración sempre este por debaixo destes umbrales. Paso agora a comentar outra tasa que existe neste título 3, que é o canon de xestión de rede de colectores. Esta tasa é de aplicación cando Augas de Galicia pois asume a xestión desa rede de colectores en alta, vale? Mentras a xestión o Concello, pois o Concello cobrará a súa tasa e no momento que ella transfira a Augas de Galicia a súa xestión, pois será cando aplicará esta tasa. Simplemente haberá un cambio dunha tasa por outra directamente porque cambian tamén os xestores desa rede, non? Entonces, realmente este canon de xestión de rede de colectores, si se mira na lei, realmente a configuración é equivalente a de canon de depuración. Entonces, voume centrar únicamente nas pequenas diferencias que hai, non? Por un lado, temos a tipoloxía de usuarios que desaparece o de validado de fosas, porque, claro, a autorización de validado de fosas sempre se vai facer en depuradoras, nunca en rede de saneamento, por tanto, pois non merecía a pena mantelo, non? Por outro lado, os tipos de gravame tamén son coincidentes nos usos domésticos asimilados, pero o que si se elimina é a componente de carga contaminante vertida que existía tanto nos usos non domésticos como nos usos urbanos, non? De maneira que se un uso non doméstico verte a unha rede
de saneamento que finalmente acaba nunha rede de colectores en alta xestionada por Augas de Galicia só ten que pagar polos metros cúbicos que verte, non pola concentración que leva ese vertido. Por outro lado, nos usos urbanos antes vimos que había como dúas componentes, a asociada ao volumen e asociada á concentración contaminante, pero non. Entonces neste caso só teria que pagar en caso de que exceda o volumen conveniado, indistintamente da concentración contaminante. Entonces, esta identidade pois dá lugar a que realmente a priori se pagaría o mesmo de canon de auga de depuración como canon de auga, canon de xestión de depuración e canon de xestión de rede de colectores, non? A ver mesmos tipos de gravamen, mesmos tipologías, pero isto non é así porque aquí neste canon de xestión de colectores se crea un coeficiente de explotación de saneamento que según pon a propia lei para a súa determinación terás en conta as infraestructuras xestionadas, o seu custo de explotación, conservación, mantenimento en relación ao total do sistema de saneamento, non? Isto está pensado porque, claro, desde o punto de vista de Augas de Galicia non é o mesmo asumir, pensemos, unha rede de colectores en alta que únicamente implique pois, que ese vertido sea conducido por gravedade a unha edar, que se asume unha rede que realmente hai que bombear esa auga por encima dun monte para leválo a outro lado porque está a depuradora no outro lado, non? Entonces realmente aquí hai uns custos que non se poden facer de maneira xeral e distribuirlo a todos de partes iguales, sino que hai que ter en conta un pouco as peculiaridades do sistema que se asume para que en certa medida se trasladen os custes reais en función do servicio real prestado en cada caso, non? Entonces este coeficiente de explotación de saneamento ten esa finalidade. Sempre tomará un valor inferior a 1 e determinarase un pouco tamén no momento de asumir o servicio mediante o convenio canto é a proporción, a porcentaxe que asume cada unha das partes e con iso se determinará a cota final que unha vez aplicado este coeficiente de explotación de saneamento. E finalmente no título 3, desde o punto de vista das tasas, nos queda unha última tasa que é o canon de xestión de abastecemento. Se ven en unha nova tasa, realmente non é un novo servizo, non? Porque Augas de Galicia leva prestando o servizo de abastecemento na Ría de Arousa desde fai anos, na que suministra en alta a varios concellos, non? Neste caso creo que son 9. Entón, o único que se fai con esta modificación, en certa medida, é darlle naturaleza de tasa a ese precio que aparecía nos convenios, e agora así desta maneira, digamos, se dá un pouco máis de publicidade e de transparencia porque xa na propia lei se establece cal é ese precio, de maneira que, bueno, xa os suxeitos pasivos é unha configuración moi sencilla porque os suxeitos pasivos son as entidades locais, a base imponible e o volume suministrado, hai unha tarifa que establece a lei e o único matiz é que tamén aquí hai un coeficiente de explotación de abastecemento que opera da mesma maneira que expliquei antes para o coeficiente de explotación de saneamento en función do tipo de infraestructura asumida. Unha vez finalizado co título 3, paso a analizar o que son as disposicións adicionais, transitorias e finais da lei. Vale. Entón, comenzamos polas disposicións adicionales. A primeira disposición adicional xa falou Gonzalo dela, pero bueno, ven a ser que expresamente nesta lei se declara de interese público superior a edar de Dena, a edar de Placeres e despois os abastecementos en alta da marxe dereita da Ría de Arousa e de Cervo Burela. A disposición adicional segunda, desde que entrou en vigor o canon de auga, había unha bonificación para familias numerosas, había unha exención para persoas en risco de exclusión social e tamén aparte había a posibilidade de acreditar un número superior a 3 personas na vivenda para o sistema de tramos. Todos estes que o teñan acreditado, concedido a bonificación, cando entre en vigor se substitúa o coeficiente de vertedura por estas novas tasas, será de aplicación automática sin ser necesario que o soliciten, nin nós ter que volver a resolver. De igual maneira, na disposición adicional terceira, a intención tamén é isa, que os que estén tributando por carga contaminante se manteñan tributando por carga contaminante nas novas tasas. Vale. Por outra parte, a disposición adicional cuarta, simplemente unha remisión ás definicións que hai na Lei de Augas de Galicia para que sexan esa definición de aplicación nesta lei, sin necesidade de ter que volver a reproducir aquí esas definicións,
Pensemos, por exemplo, que estou continuamente falando de usos domésticos asimilados, pois esa definición non está nesta lei, hai que buscarla na Lei de Augas de Galicia. Por outro lado, se habilita a Lei de Orzamentos para realizar a actualización dos diferentes canos, non? Isto, bueno, que pode entenderse, bueno, se refire a facer modificacións dos elementos esenciais do tributo, que que modificar algo na base impoñible ou que sexa, non? Pero máis ben isto refírese ao que falábamos antes do equilibrio económico e financeiro, non? De maneira que todos os anos se poda, en función de como este ese equilibrio entre o custo do servicio e o que se recada da tasas, pois ir actualizando, e se en algún momento pois se recauda menos, pois subir as tarifas, e viceversa, se se recauda demais, pois baixalas, non? Entonces, esta habilitación ten por objetivo pois manter ese equilibrio económico e financiero mediante as modificaciones que sexan necesarias nas leis de orzamentos. Por outro lado, como última disposición adicional, temos a de aplicación dos tipos e réxime sancionador no ámbito destas novos canos, pois que se esa aplicación o que hai xa na Lei de Aguas de Galicia, vale? Na Lei de Aguas de Galicia había uns tipos sancionadores específicos polo tema do incumprimento da obriga de repercutir o canon, de repercutilo incorrectamente. Entonces, como estas obrigas tamén se existen neste novo canons, pois o que se fai é, bueno, pois que se sancione da mesma maneira o incumprimento de un tributo ou doutro. Disposicións transitorias. Esta lei contén dúas disposicións transitorias, das cales a primeira xa falou Gonzalo dela, pero é para actualización de convenios, non? Hai un ano de prazo para actualizar os convenios e, entre outros aspectos, fixar o volumen de depuración mensual ordinario coa importancia que isto ten. Sabimos que en función deste volumen pois pode haber exceso ou non de volumen e ter que pagar os concellos ou non. Por outro lado, aquelas depuradoras que están sendo xestionadas por Augas de Galicia sin convenio, pois o que se fai en este caso pois é decir que ten que asinarse ese convenio no prazo dun ano e que noutro caso revertirase a depuradora ao concello. E por outro lado, que mentras non se determinen esos volúmenes mensuais ordinarios, pois que aplican os volúmenes do anexo 2 da lei. A segunda disposición transitoria é relativa ao coeficiente de vertedura que se deroga por esta lei, ¿no? Entonces, dado que estamos ante un tributo que prescribe os 4 anos, pois haberá aspectos que aínda durante os próximos anos seguiremos gestionando ese coeficiente de vertedura, non? Pues, eu que sei, se por exemplo detectamos unha base impoñible non declarada do ano 2020, por exemplo, pois haberá que cobrarlle ese coeficiente de vertedura porque era o que había en a aplicación. Entonces, isto simplemente pois eso, pois que recordar, digamos, a obriga que teñen as entidades suministradoras e nós mesmos de seguir gestionando o coeficiente de vertedura ata a súa extinción. E para finalizar con este apartado de disposición, imos a comentar as disposicións finais. Vale, hai tres disposicións finais, unha que é relativa á entrada en vigor da lei, outra que é relativa á habilitación para desenvolver esta lei, pero eu voume centrar na disposición final que é relativa á modificación da Lei de Augas de Galicia. Entón, hai unha disposición relativa a modificar o artigo 28 da Lei de Augas, sobre a declaración de interese de obras de interese da Comunidade Autónoma de Galicia e que ven a decir que aparte das incluídas no Plan Gallego de Abastecimiento de Saneamiento, pois tamén, bueno, se engaden as infraestructuras sobre as que se realicen obras de modificación, mellora ou ampliación cando ditas obras están declaradas de interese da Comunidade Autónoma. Por outro lado, aplicación automática ao número de persoas. A que nos estamos referindo? A ver, no canon de auga, bueno, sabemos que vai en función do número de persoas, este sistema de tramos, non? Para ir aumentando tramos a medida que o número de persoas é maior, vale? Porque claro, calquer sistema progresivo no que se vai aumentando o precio sin ter en conta o número de persoas, pois acabas penalizando as vivendas onde vive máis xente, porque consumen máis, non é que derrochen, é que son máis na casa. Entonces é importante que se teña en conta o número de persoas que hai na casa. Eso tiñan que vir a Augas de Galicia a solicitar esa acreditación do número de persoas. Pero bueno, estamos vendo que hai concellos que pouco a pouco van implementando tamén pois que nas súas tasas se teñan en conta o número de persoas. Entón, o que buscamos, dado que os concellos acceden directamente aos seus padróns, se comproban de oficio cantas persoas hai en cada vivenda antes de facturar, pois buscamos que se eles teñen este sistema de facturación en función do número de persoas, pois ese mesmo número de persoas acreditado por eles sirva tamén para facturar o canon de agua, que non teña que vir a nos a pedirnos eso cando xa o concello acreditou que eran 5 persoas, por exemplo.
Vale, entonces desa maneira pues facemos unha aplicación máis rápida e máis ágil. Por outro lado, o coeficiente de zona sensible. Este coeficiente de zona sensible é un coeficiente que aplica pois no tipo de gravame nos usos non domésticos que tributan por cada contaminante, non? É un coeficiente que aumenta, digamos, o que ten que pagarse se un vertido que ten nitróxeno e fósforo se realiza nunha zona declarada sensible. Que pasa? Que tal como estaba redactada na lei, este coeficiente de zona sensible solo era de aplicación cando o vertido se procedía directamente, o sea, que a empresa directamente vertía na zona sensible, pero non nos casos nos que vertía a través de colectores de administración e das redes de administración, digamos, ¿no? Entonces, con esta modificación que pretendemos é que esas empresas que vertan a unha zona sensible, indistintamente que vertan directamente ou a través de colectores de administración, pues teñan que pagar aplicar este coeficiente de zona sensible, que vai a incrementar un pouco o que paga por nitróxeno, por cada kilogramo de nitróxeno vertido e por cada kilogramo de fósforo vertido. Por outro lado, tamén se regulan as instalacións hidroeléctricas de bombeo, vale? Actualmente existen proxectos para implementar este tipo de instalaciones polas cales, pois, cando a electricidade é máis barata, pois se bombea auga desde augas abaixo ata a presa, e cando é máis cara é cando se turbina esa auga para producir electricidade, non? Entón, o que é o turbinado xa estaba grabado no canon de auga. O que pretendemos agora é gravar ese uso de auga, esa captación de auga destinada a ser bombeada a aguas arriba. Entonces se establece un precio por cada metro cúbico bombeado e iso é o que, bueno, se fai con esta modificación. Por outro lado, tamén se fai unha serie de modificacións relativas a xestión do canon de auga directamente, non? En primer lugar, pois se adapta un pouco o modelo de administración electrónica, non? De maneira que, bueno, xa pola lei 39/2015 todas as persoas jurídicas están obrigadas a comunicarse electrónicamente, pero nós queremos ir un pouco máis alá. Non nos chega con que a comunicación se faga electrónicamente, sino que necesitamos que os formularios que se teñan que presentar, modelos de declaración de autoliquidación, sexan cubertos directamente na sede. Vale, porque así evitamos erros, esa información a temos é máis fácil de transferir para analizala, entonces se vai obrigar a cubrir ese formulario na sede. Por outro lado, tamén se modifica un pouco a xestión de impagados, vale, que hasta ahora pois o modelo sigue sendo igual, de maneira que había que justificar os impagados, pero ahora se establece de unha maneira máis taxativa a obriga de declarar nos prazos establecidos as consecuencias que implica non facelo. Por último, nas disposicións finais, pois, voume centrar nas modificacións que se fan na Lei de Augas de Galicia, e máis concretamente no canon de auga, de cara a gravar as perdas en redes de abastecemento. Esta modificación realízase en cumprimento do mandato establecido na Lei de Medidas de Garantía do Abastecemento, na que se instaba ao Consello da Xunta a nun prazo determinado presentar un proxecto de lei pola cal se graven estas perdas en redes, non? Este prazo realmente aínda había marxe porque acaba o 11 de xaneiro de 2023, pero bueno, xa que estábamos tramitando esta lei do ciclo integral da auga, pues consideramos adecuados a introducirlo nesta propia lei, non? Sin prexuizo de que o inicio do cobro se faga a partir do ano 2023, non? Por outro lado, desde o punto de vista do mandato, pues había dúas opcións. A lei establecía a posibilidade de modificar o canon de auga ou crear un novo imposto. Nós optamos pola primeira opción porque consideramos perfectamente que este cobro das perdas en redes teñen cabida dentro do canon de auga. Pensemos, por exemplo, na recuperación de custos que se busca co canon de auga, non? Que hai unha serie de custos asociados a que un concello pues, cate esa auga do dominio público hidráulico e que esos custos cando se cobran en baixa pois xa se está recuperando, non? Pero se por exemplo hai un volumen que se perde nesas redes, pois como non se está cobrando a ninguén, pois non se estarían recuperando. Entón, desta maneira, digamos, se completa un pouco a recuperación que propugna o canon da auga, non? Que pasa? Que tampouco hai que pensar que a lei busca que se cobre por todas as pérdidas, non? A lei xa establece que se cobre a partir do 20%, nada máis. Isto ten garda relación porque na disposición adicional cuarta que se fai mención nesa lei 9/2019 xa se establecía unha obriga para os concellos de que no prazo máximo de 3 anos
tiñan que adoptar as medidas necesarias para garantir que as perdas de auga nas redes de abastecemento se sitúen como máximo no 20%. É dicir, hai un mandato na lei para o Consello da Xunta de establecer este novo canon, bueno, esta modificación do canon, o novo imposto, para empezar a cobrar polas perdas, pero xa tamén hai un mandato para os concellos para situar esas perdas por debaixo do 20%, non? Entonces, aquí vemos que nos atopamos cun tributo que nace con vocación de non ser cobrado. O sea, si o Concello cumpre o mandato que establece a lei de que se sitúen por ese 20%, cando entre en vigor isto no ano 2023, en principio non se cobraría, porque, bueno, tal como se establece a tarifa, pues solo se cobra cando esas perdas están por riba do 20%, vale? Entonces realmente hai que pensar que, bueno, que xa digo, o objetivo aínda queda un ano para cumprir o objetivo, e igual cando entre en vigor isto realmente non se chega a aplicar, ou esperemos que se aplica sexa por poucos anos, porque, bueno, aqueles que estén por riba, pois supoño que a medida que se vaya cobrando irán tomando medidas para reducir esas perdas, non? E bueno, e con isto eu acabo a miña presentación.